Ola, benvidos e benvidas aos Estados Unidos. Imos aprender un pouco sobre este país. Xa sabedes que ten a Estatua da Liberdade e os seus increíbles xogadores de baloncesto. Pero, que máis? Estados Unidos é unha república composta por 50 estados e un distrito federal. A maior parte do país ubícase no centro de América do Norte, entre os océanos Pacífico e Atlántico, limitando con Canadá e México. O estado de Alaska limita con Canadá e está separado de Rusia por o Estreito de Bering. O estado de Hawái é un arquipélago situado no centro do océano Pacífico. Os grandes lagos dos Estados Unidos son un grupo de 5 lagos situados na fronteira entre Estados Unidos e Canadá. Son o maior grupo de lagos de auga doce de todo o mundo. Os nomes son Superior, Michigan, Huron, Erie e Ontario. As cataratas do Niágara divídense en tres: as cataratas canadenses, as cataratas estadounidenses e as cataratas de Vela de Navia. Aunque non sexan moi altas, son moi amplas porque por elas pasa a auga dos grandes lagos. Alucinante, non? O Gran Cañón de Colorado foi escavado polo río Colorado no norte de Arizona. Ten máis de 400 km de longitude, como unha viaxe de Berín a Madrid, e cordilleras de ata 29 km de anchura. Pode acadar profundidades de ata 1.600 metros. Desde 2009, Barack Obama é o presidente de Estados Unidos. Goberna un país de 316 millóns de persoas e 9 millóns de kilómetros cuadrados. É o primeiro presidente de cor negra dos Estados Unidos. Isto é moi importante porque tan só fai 41 anos Martin Luther King foi asesinado por defender os dereitos das persoas de cor negra. 200 anos antes, entre 1861 e 1865, produciuse a Guerra de Secesión nos Estados Unidos. Os estados do norte pretendían basar a economía na industria e na eliminación da esclavitud. Os estados do sur defendían a agricultura e a continuidade da esclavitud. Queres viaxar a Estados Unidos? Lembra que a súa moeda é o dólar.